Hola, pois eu son Marcia. Eu son Eva. E estamos aquí representando o colectivo 85C, unha asociación feminista e cultural en Vigo. E a maiores disto, pois tamén nos dedicamos á cultura urbana, concretamente na danza. E por ese motivo queremos apoiar as nosas compas da cooperativa 7H que están pois, procurando axuda para a elaboración da súa segunda edición do Festival de las Fest. É un festival dedicado á arte urbana, en especial pois, dando visibilidade ao papel da muller no grafite e no mural. Así que podes pesquisar polas súas redes, apoiar un pouco no goteo, nas iniciativas locais e galegas e a maiores así poder seguir vendo as nosas cidades pois cheas de cor. Píntanos de las Fest.